E hoxe tamén houbo visita institucional no Concello do Irixo. O secretario xeral do Deporte da Xunta de Galicia e o vicepresidente segundo da Deputación para anunciar ali xunto co alcalde do Irixo o novo proxecto deportivo e de ocio que se vai a construir na antiga estación do tren. A min un placer hoxe estar aquí convosco porque nós e Abraham que diseñamos un proxecto aquí para levar a cabo no Irixo. E a verdade é que desde o minuto 1 que tuve a primeira reunión co secretario xeral do Deportes foi todo amabilidade, comprensión e aceptación. A verdade é que estamos inmensamente encantados. Aproveito para reiterar as miñas gracias á Xunta de Galicia, tanto a Manuel como a Xosé Ramón Lete. Unha vez que estuve con eles, pasei á Diputación con Manuel Baltar. A receptividade pois foi, non se pode decir millor porque é imposible, pero foi a mesma, tanto por unha parte como por outra. Entón, pois nós levamos unhas negociacións con a DIF para poñer en valor o que sería a antigua estación de tren e a esplanada que está ao redor, máis as tres casas, por decir de alguna maneira, Almancesca e ali, porque están nun uso pois abandonado, cheos de terra, cheos de maleza, cheos de máis. Entón, pois negociamos con a DIF para cesión alrededor de uns 10.000 metros cuadrados, que sería o sitio, para construir ali, máis que un centro deportivo, aproveitando as suxerencias do señor secretario xeral de Deportes, que me dixo que buscara algo distinto, e máis que un centro deportivo onde hai as típicas pistas de pádel, pista de tenis, cancha de fútbol e demais, pois buscar algo, un turismo ecológico, verde, en familia. O Concello do Irixo creará un espazo de ocio e deportes no entorno da antiga estación de ferrocarril, agora en desuso. Prevese a creación dun entorno para autocaravanas, piscinas de auga natural, un circuito de motociclismo, pista de pádel, entre outros elementos. Do proxecto, non? Intentaremos, co mínimo, non, que dar ao revés do dito, non? Dar liebre por gato, non? Co mínimo conseguir o máximo para así, con poucos medios, ter o que serían unhas ambiciosas instalacións deportivas en un espacio humilde e que a vez intente regenerar esa outra infraestructura que existía no lugar, non? Que é un patrimonio, ademais, casi diríamos histórico, industrial, que ten este Concello. Se conseguimos esas dúas cousas de aquí a futuro, bueno, eu creo que sería un éxito terrible no bo sentido e desde logo totalmente achacado ás administracións que en este caso eu parece incrível, non, este bo sentimento que existe entre todas as partes para sacar isto adiante. O orzamento ascenderá a 200.000 euros coa colaboración da Xunta de Galicia e da Deputación de Ourense. Hoxe acudiron na súa representación o vicepresidente segundo da Deputación, César Fernández Gil, e o secretario xeral para o Deporte na Xunta de Galicia, José Ramón Lete Lasa. Que daquela reunión, daquela xuntanza, pois eu aconsellaba a pandemia se non nos moitas cousas, sendo certo que o deporte é unha actividade segura, o deporte e a actividade ao aire libre é moitísimo máis. Por tanto, o que yo decía ao alcalde que tiña que facer unha distinción e distinguirse por algo diferente, non? Entón, o interior de Galicia ten unhas posibilidades inmensas de actividades de naturaleza, un privilexio en Galicia. E, por lo tanto, isto está moi pretiño, ademais, de Ourense, pero nada, 20 minutos, máis ou menos 20 minutos, para o ano que ven, Ourense, pois, esperemos que inaugure xa, ou non sei se a remates deste ano, o AVE a Madrid, por lo tanto, estaremos comunicados extraordinariamente. Por lo tanto, facer unha oferta diferente, vinculada á actividade de naturaleza para toda a familia, pois, eu penso que isto é o que me trae. Aceptei gustosa invitación e alegrame moitísimo, además, que a propia Deputación pois tamén quera coñecer este proxecto. Un proxecto, como se dicía, moi ambicioso, pero que eu creo que vai a conseguir convertir a Irixo nun centro de referencia neste tipo de actividades. A verdade é que pareceme moi interesante a proposta que se traslada por parte do Concello, e eu quero dicir tamén pois que isto é o resultado de ter un alcalde como amigo Lito, que é unha persona pois con ideas, con visión
e con capacidade de innovación, e iso eu creo que vai a redundar pois nun beneficio para o Irixo e nun proxecto destas características que, como se dicía antes, pode convertirse nun polo de atracción a este concello para a xente de todos os lados da provincia e de todo Galicia que queiran disfrutar dun espazo aire libre, un espazo de lecer e con moitísimas posibilidades. Polo de agora está feito o estudo topográfico da zona e comezará a redacción do proxecto. Neste momento, o Concello atópase en negociacións con Adif para a cesión deste espazo. Antes de comezar con esta presentación, as autoridades deixaron constancia do seu paso no libro de honra do Concello.